Moi boas a todas e a todos, benvidos e benvidas a Debate no Eirado, ou mellor dito, a Debate na Lareira, porque xa chegou o frío, xa ven aí o outono e nós escollimos un sitio, a verdade, ben recollidiño. Hoxe estamos en Santa Comba e os convidados de hoxe, bueno, vou volos presentar. Son Jéssica, Nuria, Fran e Laura. Benvidos e moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Pero, como sempre, imos coñecer algo máis sobre o voso concello. Santa Comba desdóbrase en 17 parroquias. Dende Alón a Vilamaior non hai recuncho onde os seus máis de 10.000 habitantes non rumen de ser xalleiros. O río Xallas e os seus afluentes, como é neste caso o río Mira, deixan paisaxes fermosísimas, como é este lugar onde estamos, a Fervenza de Castriz. Nesta vila é fundamental a gandería. De feito, Santa Comba é un dos principais concellos de Galicia en número de cabezas de gando vacún e, sobre todo, en produción de leite. Santa Comba tamén é tradición e a través de lugares como este, o Museo Terra do Xallas, podemos saber un pouquiño máis sobre a súa historia e o seu pasado. Pero para coñecer de primeira man esta vila temos os convidados de hoxe. Imos aló. Xa vistes os lugares fermosos que agocha Santa Comba, pero agora quero que coñezamos un pouquiño máis aos nosos convidados, porque ademais son 4 mozos e 4 emprendedores. A ver, Jéssica, comezamos por ti, contanos, que faz? Pois eu teño unha tenda online que naceu na pandemia a raíz de ter que conciliar co meu pequeno e fago cousas personalizadas para eventos e agora vendo a decadencia que está tendo o galego, pois adícome sobre todo a facer produtos en galego e poñendo en valor a nosa lingua. Que fermoso iso que faz. Nuria, ti, contanos. Pois eu son fotógrafa e abrín o ano antes da pandemia, o sea que foi un pouquiño complicado. Sí, coincidimos aí un pouco mal. Efectivamente. Pero nada, dedícome sobre todo a facer fotografías de nenos, de bebés e embarazo. E por aquí creo que a zona gandeira, non? A ver, Fran, ti que faz? Eu, levo 5 anos dedicándome á ganadería, ao vacuno, ás vacas de leite, e nada, moi contento, moi feliz de que sea en Santa Comba, porque somos terra de vacas, e nada. Laura, ti un pouquiño do mesmo, non? Eu mismo, sí. E ademais tes outro negocio, ou non? Sí, bueno, por agora sí, pero bueno, teño un local de copas na zona de movida de Santa Comba, sí. E como levas combinar eses dous negocios tan diferentes? Bueno, a verdade, mentres que non me afecte que me pare o robo de noite, levo bastante ben. Dase compatibilizado, non? Perfectamente. Bueno, e agora, sodes gandeiros os dous, quixera preguntarvos como vedes o futuro do sector primario aquí neste concello. Bueno, eu penso que o sector en Santa Comba que se todo corre normal vai ir cara adiante. Non é fácil porque, tal e como están as cousas, as pequenas empresas e as medianas en xeral, se non dan un paso adiante, creo que se van quedar estancadas, pero os que se consideran grandes produtores, digamos que van ir a máis e pouco a pouco iremos mellorando tanto terreos como animais, como sistemas, etc. Unha visión optimista, non? Laura, coincides? Optimista, sí. A ver, agora mismo, tal e como están as cousas, é un pouco o que dicía Fran. Se falamos de prezos, moitas pequenas empresas van a acabar morrendo aí, sí. E que tan importante é o sector vacún para este concello, para a economía de Santa Comba? Vivimos principalmente deles.
Sí. Podes dicir entón que é esencial, non, Jéssica? Sí, claro. A ver, é que eu creo que un 80% de Santa Comba se dedica ao sector primario, en directa ou indirectamente, non? Falamos do sector primario, pero tamén quero falar do sector servizos. Con que contades aquí en Santa Comba? En Santa Comba hai de todo. Así me gusta, así de claro, hai de todo. Estades servidos ao completo, non? Sí, por suposto. Notades algunha falta de algo ou algunha desventaxa fronte á cidade? Hombre, internet podía ir un pouco máis rápido. É a única pega. Sí. O resto de servizos completo, logo. Que en sí, creo que a única pega que temos en Santa Comba é o tempo. Se lle temos que poñer unha pega. Bueno, xa aquí neste sitio espectacular o tempo ni nos importa. Creo que non temos que ir a ningún lado para non sei, para ir ao médico, para ir a comprar algo, nada, temos todo aquí a man. Entonces, E vexo que vos sodes todos mozos e mozas novas, todos emprendedores, como comentaba ao comezo, pero é certo que sí que notamos igual esa ausencia de emprendemento nos máis mozos. Que iniciativas poderíamos implementar ou que lle poderíamos dicir para animalos? A que invirtan aquí, a que emprendan aquí, nun concello como Santa Comba. A ver, Laura. Pois un pouco que falábamos antes, que ao final no rural, como a xente é máis amigable, máis fixa, máis fiel, como de sempre, non sei, confiable, por así decir. Jéssica, ti notas iso no teu negocio? Sí, a ver, eu son de Carballo, o sea, Carballo a muerte, non? Pero sí que é certo que en Santa Comba notas outro tipo de clientela que é fija, que é legal, é fiel, o sea, se ti respondes vanche responder, non? Aquí notas moito que decían antiguamente que donde hai papeles calan barbas ou algo así era, e aquí notas que a xente ten palabra, o sea, se é isto, vai ser que haberá de todo, non? Pero sí que o notas máis, é hora de emprender, o que tes é que ter ideas e traballar día e noite e leválo adiante. E se baixamos autónomos xa sería perfecto. Aquí xa competición. Ostras, é que ser emprendedor é moi bonito porque tes os teus propios horarios ás veces, pero crujente por cantas esquina hai. No, claro, eu ao final quero saber a visión real, non queremos pintar aquí como se fora un soño ideal, porque non, ao final é un traballo duro e, tedes que ter o valor que merecedes, non? Porque ti no teu negocio notas iso, que custa, pero vale a pena. Totalmente, e aparte a xente é super agradecida, cousa que ao mellor noutro sitio, supoño que será pola confianza que transmitimos, de ser un sitio pois un poquinho máis pequeno, máis amigable, ao mellor nunha ciudad eso non o tes. O sea, ese trato cercano de coñecervos. E vos, no sector primario, animaríades a xente a que emprendera? Por exemplo, neste sector? eu penso que é algo que telo que vivir. É dicir, a mí, meus abuelos sempre me dicían que non sabes se te gusta algo hasta que o probas. Non, eu nunca dixen, vou quedar cas vacas de meus pais, de meus avós, de meus bisavós, nunca. Hasta que o probei. Pillou-me en época de pandemia, coincidiu e tal. A xente nova, penso eso, que ten unha visión distinta da que a realidade é. Entonces, hasta que o vives desde dentro non sabes o que é. A xente está acostumbrada agora a ir ás grandes cidades ou a outros lugares a buscar o seu traballo fixo, estar contentos, estar tranquilos. Pero bueno, a veces hai que arriesgar tamén. Romperte a cabeza. Aquí rompeste un pouco a cabeza, pero pásalo ben. Entonces... Nese aspecto ves como un pouco máis difícil. Por exemplo, ao final, emprender como na ganadería, por así decir, é unha inversión moi grande. Non é o que era dos 365 días ao ano, pero ao final, un pouco como decía Fran, ven de pais a vos e tes que nacer aí, tes que nacer neso. Precisase unha vocación. Más que vocación... Más que vocación, gusto, que acabas pillando o regustillo. Sí. Que igual desde o principio non, pero se vas pouco a pouco, vas facendo aquí e facendo alá, vas ir con tranquilillo. Unha forma de vivir, vamos. Sí, é que o da gandería é iso. Sí. Son, é o que di Laura, son os 365 días do ano. As vacas comen todos os días. Sí, claro, ao final é un negocio que non para, non descansa. No, as vacacións non é fácil, pero bueno. E claro, eu creo que ainda ten máis valor sendo mozos e mozas novos, non? Que igual pois a xente adulta ten unha visión de este só queren festa, pero non, aquí temos pois o claro exemplo de mozos que emprendestes e que estades a facer xenial. E agora, imos cambiar un pouquiño de tema, imos cambiar de bloque. Estábamos falando de mozos que emprenden, e eu quixera poñer sobre a mesa unha nova que saiu recentemente, estamos la vendo en pantallas, de uns datos de que por primeira vez na historia, en Galicia, hai máis persoas que falen en castelán que en galego. É unha mágoa, pero antes de escoitarvos a vos, imos escoitar o que opinan os vosos veciños.
É a primeira vez na historia que o galego ten unha porcentaxe menor de falantes que o castelán aquí en Galicia. Que opinarán os de Santa Comba sobre esta nova? Por se estar reducindo, son todos estrangeiros que temos aquí. Non é normal que haxe máis parlantes castellanos que gallegos, pero o rural estáse despoblando e a xente marcha máis para as cidades, por exemplo, para Santiago, para Vigo, para Coruña. Entón, ao despoblarse, que nas cidades vinculase máis o falar o castellano que os organismos que hai, vamos. Cada fala o que lle guste máis. E sobre todo nos máis pequenos, que solamente nada. Os pequenos están estudiando e poden aprender tamén o que lles guste máis, non? Pero non lle Pode parece... ser o castellano, pode ser o galego, para se estamos na Galicia que falo galego. Eu en 63 fui para Brasil. E demorei 33 anos en volver aquí. E nunca abandonou a súa lingua? Hombre, Sempre falou en galego? se somos galegos, a pesar que eu non falo moito ben no galego nesse, porque no meu tempo non se estudiaba galego e o castelhano pouquíssimo, pero... Eu creio que não, né? A súa percepción é que se fala... Aqui em Galícia, sim. E tamén hai outra nova, bueno, nesa mesma nova, aparecían os datos de que os máis pequeniños só unha minoría fala en galego. Ah, isso sim. Usted por que cree que é? Não sei, pode ser na escola, nas classes, não dizem, não ensinam o galego, não ensinam o castelhano. E usted que lle diría para fomentar ese uso do galego? Que lle diría á xente? Que pratique mais o galego. Usted pensa que o galego ten salidas? Porque ao final, usted é brasileiro, son galega, entendémonos perfectamente. Sim, claro que tem salida. Eu creo que se está falando máis castelán que galego. E sobre todo nos máis pequenos, que só unha minoría fala en galego e o resto castelán. Que opinades sobre eso? Bueno, eso, cada país sabrá o que quer que aprenda o seu fillo e... Hai que respetar. Eu son partidaria de falar galego, de feito a miña filla falolle galego. Se me falan castellano, estou fora de Galicia, falo castellano. Aquí en Galicia falo gallego. Que pensas de que os máis pequenos... Que os pais lle falan castellano na casa, ainda que vivan en Santa Comba, Santa Comba, Negreiro, onde sea que lle falan castellano. Cada un educa os seus fillos como quere, falalle no idioma que quere, pero, a ver, eu lógicamente falolle gallego, o sea, non é... Gallego non, castrapo, pero... Hombre, estamos en Galicia que falan galego. Eu digo que nós aquí falamos o galego. Mándanos moitos españoles e claro que falan o seu idioma, o de fora de Galicia. Pero eu son partidario dunha lengua para todo o planeta. Debías estudiar unha lengua en todo o planeta. Falar todos a mesma lengua, eu son así. Pero tamén son patriota gallego, como te queres conocer as tradicións, Iso non me parece ben porque estamos en Galicia e temos que falalo gallego. Se lle queren enseñar o castelán, poden enseñarlo, pero o gallego debe de ser primeiro. Que aquí en Galicia se fala máis castelán que galego. Que opinas? Que é verdade. Sinceramente, dende fai bastantes anos. Me parece moi mal porque estamos en Galiza e deberíamos falar galego. E sobre todo nos máis pequenos que di que só unha minoría falan en galego, o resto falan todos en castelán. Porque na casa lle falan castelán, entón están acostumados a ver a tele ou a que lle falen en castelán, entón... Pero a mí non me parece ben, porque eu falo galego, na miña casa falo galego e donde podo tamén falo galego. Entón, estamos na terra, deberíamos todos falar igual. E agora, despois de escoitar aos vosos veciños, quixera preguntarvos, que significa para vos falar o galego aquí no rural? Pois para mí significa todo. De feito, unha das cousas, prioridades que tuve, porque, o sea, vivo en Carballo, traballo en Santa Comba, de alquilar aquí o meu negocio, pois foi que teño unha escola do rural que se estuvera nas aforas da Coruña pagaría uns 500 euros ao mes para que o rapaz veña enzoufado de terra. Sí, é verdad, porque sí, Montessori e tal, pero como que está aquí en Santa Comba, pois non facemos caso porque en la tierra non aprenden. E foi que perdurara o galego, pero non o galego normativo, senón o noso gallego, que eu cando vim pa aquí, había cousas que, o sea, entendes, pero dicías, vaite a pé de... Eu dicía, que é ir a pé de que? O sea, vaite, claro, é moi bonito, eu creo que como identidade non o podemos perder. Pareceme moi fermoso isto que dis, porque moita xente a que lle preguntábamos dicíanos, bueno, eu falo o galego á miña maneira. Eu creo que isto é fermoso, porque, como se adoita dicir, o único galego mal falado é o que non se fala, non? Entón, Nuria, debémolo falar ou non? Para ti que significa falalo aquí no rural? Temos que falalo como sepamos, punto, porque o bo que ten é que en cada zona hai unha maneira diferente de dicir as cousas, de pronunciar, a geada, o seseo, a forma de dicir ti, tú, o sea, pareceme super bonito e non sei se o hai noutras linguas, pero creo que se debería de, exacto, creo que se debería de conservar sempre.
E por aquí, que opinades vos? Vos empregades o galego no vosso día a día? Todos os días do ano tamén, igual que as vacas. Eu as vacas falo en gallego normativo malo, pero bueno, sí, eu penso mesmo que di Nuria. Máis me gusta do galego é iso, que nos outros idiomas probablemente sea moito máis estrito ou moito máis recto que aquí en Galicia. Que haxa geada, que haxa seseo, que os ferrados non valan o mismo aquí que en Vibre, pois bueno, vamos cambiando un pouco. Entonces, eso. E para ti que significa, Laura? Un pouco que decía antes Nuria, pois mesmo eso, o vocabulario, hasta simplemente en Santa Comba, cambia moitísimo nunhas zonas ou outra. E ese momento de xuntarte o día da festa e discutir, por se lle chamas tiopa ou topia ou toupa ou... Pensades que eso pertence igual á nosa herdanza cultural, que fomos herdando dos nosos antepasados, porque eu creo que eso é o que fai fermoso, non? Que deberíamos preservar isto. Claro. Eu digo sí, a verdad. Todos de acordo, logo? Pensades que o galego, a nosa lingua, ten un futuro sólido na mocidade? Sí e non, porque depende de nós, e sobre todo depende dos que somos pais nais e inculcarllos aos nenos, porque é moito máis fácil poñerlle unha tablet que non tes dibuxos en galego, chuzalo aí e que non tal, e non que se estea culturizando, e levalo a obras de teatro, a oferta que pode haber máis de ocio en galego, e sobre todo pasar tempo con xente máis maior para que aprenda palabras de sempre. Ti como ves aí o futuro no referido á mocidade, co emprego da nosa lingua? Eso resumo que pensas, non? Non sei, a ver, a min encantaríame que seguira, non sei, falándose o gallego, perdón, o galego que nós falamos, pero cada vez vexo máis complicado. É un pouco o que di Jéssica, se os pais non colaboran con esa tarea, se va todo al garete, entonces... Porque cal pensades que sería a solución para que os nenos, sobre todo, igual nos lugares máis urbanos, non tanto no rural, porque sí que é certo que igual vemos máis persoas falando galego, cal sería a solución para que comezasen a falar galego ou que continuasen falando galego? É que aí a solución, a ver, tamén... Claro, falas con persoas que estamos totalmente no círculo rural. Sí. Nós, por exemplo, creo que non falamos castelán absolutamente con nadie, porque no banco falamos gallego, no establecimientos para mercar, para calquera cousa, non tal. Como falaba ben antes Jéssica, os pequenos van casi sempre a unitarias, nas que son xa están totalmente no rural tamén. Bueno, pero aí tamén se veñen mestres castelán falantes, os nenos notase moitísimo. E agora tamén creo que depende da edad dos nenos, non? Pero as nenas de 10, 12 anos, cando veñen o cambio para aquí, para Santa Comba, hai nenas que na aldea falan castelán ou galego e veñen para aquí e como sus amigas hablan castellano, pois que cambian. Ese cambio. Esa vergonza de decir, eu creo que eso ven imposto ao mellor dos avós que na casa que cando lle chama ao médico falan castelán. Sí, non deixa de ser un problema social, entre comillas. Claro, pensades que siga habendo prexuizos? Non, xa fora dos prexuizos que se malinterprete, por dicirlo de alguma maneira, que o galego non se, ou de sempre, que non se pode falar en ámbitos... Poder pódese, eu entendo, pero, claro, a min eu non son dos que responde a alguén en castelán, eu xa vou falar galego sí ou sí. Pero, claro, un neno pequeno con 10, 12 anos que é o que diste, que chaman por teléfono ao médico e empeza a falar seu pé en castelán, dirá sí, por so de galego é para pringaos. Xa, ao final os nenos son esponxas e... Sí, coñen todo o que ven. Teríamos que ser nós os primeiros igual en inculcarlles isto, non? Este ano fundaron un obradoiro de Regeifa a Jolada, o sea, a Jolada está en Coristanco, está no monte tamén, como a nós. Un neno díxome, pero por que Regeifas así cajota? Ti non sabes que eso está mal feito? Que eu lle chapa do 15, non? Pero, porque non, porque a nosa fala é típico, non sei que tal. Despois fixo moita ilusión, porque nun concurso que había en Santiago, ganou, falaba cajota e tal, e xin, e que a mellor tamén a cuestión que non lle explican, ou a mellor na escola se ven un profe galego falante, claro, eu entendo que un profesor de galego ten que explicar o galego, pero tamén que distingan que hai variedades dialécticas. Claro, porque aí igual deberíamos poñer o foco, porque lle extraña que falemos con geada cando ao final, pois iso, é a nosa forma de falar, non? Que un neno se extraña, pois para ele debería ser o normal, ou así debería ser no futuro polo menos. Chocoume moitísimo. Agora, máis vinculando a lingua coa empresa, vos credes que o emprego do galego é unha ventaxe competitiva? Non? Para min é unha desventaxa enorme.
Porque eu subo un vídeo a Instagram ou a TikTok ou a que sea en galego e ao mellor, imagina, tes 5.000 visualizacións, e subo en castelán o mismo vídeo co mismo produto e tes 20.000. Ou ponte a facer unha tenda online galego, non hai un prediseño, a poquinas 3.000 euros máis se queres. E ponlle 3.000 euros a unha persona que está empezando de cero, fala en castelán, non che queda máis narices. Pois eu teño que dicir unha cousa. As miñas redes sociales están todas en gallego. A miñas tamén. Todas, me refiero. Vexa máis visualizacións ou menos, vamos, pero é que eu quero vender pa aquí, o sea, quero vender a quen me queira comprar, pero quero dicir, quero vender, sea, pa aquí, a xente que che quere comprar realmente entende igual, eu vendo pa Barcelona, enténdeme perfectamente, porque testan máis os da Coruña que os do resto de España. Sí, no, pois mira, eso pareceme moi interesante, porque a veces nós mesmos temos máis prexuízos ou... Pois iso, frustrámonos máis co tema da lingua que igual como ven fora, non? Non sei, vexo que igual o aprecian máis dende fora que nós mesmos. Eso é un pouco triste. Bueno, eu se cadra no noso ámbito teño que dar a contraria. Eu estou acostumbrada que ao mellor pasas pola cuadra e ves a teu pai falando con alguén e cando chega a casa lle preguntas con quen estabas falando? Un que quería vender, que viña falando castellano, sabes? Xa totalmente se elimina. A mí xa é un descarte. É un descarte, totalmente. Para min, bueno, un descarte como tal, non que igual me interesa o que está vendendo, pero xa, de primeira xa non é un prejuicio, non quero dicir que sea un prejuicio, só que non me genera confianza. Sí, pero vos valoramos xa o emprego da claro, nosa lingua. a mí genera máis confianza alguén que veña dicindo oi, que bote un pouco de hoxe, non sei que vengo de Coruña e tal. No, a ver, de Coruña, que eso de Coruña tamén é un prejuicio, que non se fala en castellano aquí como na Coruña e de todos lados, pero bueno, refiérome. Dar máis, eso, falabas antes que é máis cercano, é máis, bueno, é máis bonito. E ti dicíasme que o empregabas nas túas redes sociais. Notaches algunha desvantaxe por empregar o galego? No. Por eso digo... Ti tes tienda física. Claro, exactamente. Igual tamén unha ventaja esa. Sí, é que, por exemplo, con unha amiga que ten tenda física, ten unha librería, e ás veces, claro, criticamos os clientes, evidentemente, e dis, jova, que tendo tenda online, dinche ao mellor cousas que a cara non che iban decir. A ti non che van regatear, bueno, sí, o precio dunha sesión de fotos, pero eu vendo unhas figuritas de Bluey a 2,50, podes máis deixar a 2,35? E diste, joa, eu uso do galego, pero úsalo igual, se nós non tiramos polo noso, nadie vai tirar. Sí, porque ao final é un trato distinto, unha tenda online ou unha física, iso sí que hai que diferenciar. E vos, como credes que perciben os clientes nunha empresa que lles falen de primeiras en galego? Vos sodes clientes, ides a unha tenda e que vos falen de primeiro en galego. Como credes que pois iso, como percibides? Igual aquí non vos estrana. O normal. É que, obviamente, claro, debería ser o normal, pero sí que é certo que imos a unha cidade, incluso pois agradeces ese trato en galego cando debería ser o normal, non? Exactamente. Porque a mí sí que me pasa, vou iso, a Coruña, a unha cidade, e que me falen en galego, resúltame raro, agradezco, pero sí que non me resulta raro. Sí, ou incluso vas a un bar na Coruña e tento un camarero en galego, a mellor xa lle deixas propina por ese detalle. O sea, quero dicir, sí, a ver, que estamos poñendo a Coruña a querdo un burro. No, pero empregamos a Coruña, claro. Porque como un exemplo, ou mismo Carballo. Carballo xa é, quero dicir, Carballo ti ten os 3 bares definidos que falan galego e os que vas ir e non, o sea, é que o tes predefinido. Aquí en Santa Comba non vas ir a un bar que fale castelán, non sei se o topas. Ao mellor que va, creo que non. Non son moi frecuente do bar, pero... Pero iso, non vos estrana, o sea, iso que nos estrana que nos falen en galego. A min, a verdade, é algo iso que agradezco, pero sí que estrana. Bueno, e agora estábamos a falar da importancia de, pois iso, preservar a nosa lingua, mantela, pero tamén eu penso que é importante que falemos das tradicións. E aquí, este ano, despois de moitos anos en facerse, volveron os cabezudos ás festas. Entón, quero que escoitemos primeiro os responsables de que isto sucedese. A saída en desfile de xigantes e cabezudos en diferentes celebracións festivas é unha tradición popular antiquísima que, como tantas outras, pois tristemente foi desaparecendo da maioría dos lugares onde se celebraba. En Santa Comba temos constancia da presencia de cabezudos durante as festas de San Pedro, cando menos ata a década dos anos 50. Entón, ao Ateneo Salleiro, que é unha asociación cultural sen ánimo de lucro, pareceunos un proxecto fermosísimo recuperar esta tradición popular para todos os salleiros. Fermoso tamén nos está parecendo o xeito en que se está podendo levar a cabo. O
comezamos o proxecto en outono de 2023, foi grazas a unha colaboración co Instituto de Secundario de Santa Comba, que é o IES Terra de Sallas. Entón, o propio alumnado foi o encargado de elaborar o primeiro cabezudo, chamando un experto na materia, como é Marcelino de Santiago, Cucas, e ademais empregando a técnica tradicional do cartón PR. Para este primeiro cabezudo deseñamos unha personaxe que é Comba, a meiga maior de Galicia, e despois o segundo e terceiro personaxes dos tres cabezudos que hai actualmente son Cataliño, en referencia a Santa Catarina, o outro lugar, o segundo lugar que conforma o núcleo principal da vila de Santa Comba, en referencia tamén á boa relación que sempre houve entre Santa Catarina e Santa Comba, con esa parella de Cataliño e Comba. E por último, facendo unha homenaxe ao propio artista, ao propio creador, que é Cucas, sendo Cucas algo que se encargou directamente da elaboración destes dous últimos cabezudos. E foi posible gracias para as aportacións particulares de veciños, aportacións económicas e de outros xeitos que fixeron posible facer estes dous cabezudos e que este xeito tan participativo e plural é algo que tamén nos está encantando do proxecto. O debut deste trío de cabezudos foi o 29 de xuño, durante as festas de San Pedro, saíron en pasarrúas polo centro de Santa Comba, unha acollida fantástica, facendo as delicias non só dos máis cativos, senón que tamén dos adultos. E agora estamos inmersos xa na elaboración de dous novos cabezudos, unha nova parella, para completar xa definitivamente esta comparsa de cabezudos, ou papamoscas, que como tamén se lle coñece a estas figuras, e agardamos que na próxima saída que fagan xa se poidan presentar ao completo. Tras estes interesantes e festeiros vídeos, imos falar de algo moi relacionado con Santa Comba, o ocio. Santa Comba conócese pola festa, ou non? A ver, como describides a vosa vida social aquí en Santa Comba, a vida dos máis mozos? É que en Santa Comba tens de todo, tens desde bares para almorzar cunha amplia carta que, quero dicir, pode con gluten, sin gluten, con lactosa, sin lactosa, quero dicir, que non hai tampouco en todos os bares. Ten as típicas tabernas da aldea, onde podes facer vida social, hai movida en Santa Comba, sigue-se recuperando. Eu creo que Santa Comba ten moitísimo futuro ahora de ter ocio. Nuria, opinas o mesmo? Lo mismito. Porque claro, aquí é certo que hai uns anos era unha movida tremenda, pero que podemos atopar hoxe en día aquí en Santa Comba? Véndenolo ben, Pois o mismo, pero un pouquiño menos, pero moi ben, o sea, o que hai é de calidad. Bueno, iso é importante, menos pero de calidad, ou non? Sí. A ver, que atopamos por aquí? Hai movimento, xa non solo de ocio e de movida, polo menos ve xente que gasto os días. Pasas polo centro médico, pasas pola plaza, hai xente. É vida social, ao fin e ao cabo, non? Son moi fanático de ir os lunes hasta a feira a contarlle un conto, pero antes que a sábado da noite igual martes xa non hai nadie, pero pouco a pouco, imagínome. Pero claro, eso, hai vida social, non todo se centra na noite, está a hora máis... Exacto. Hai bares que están a tope ás 7 da mañán, como ás 3 da tarde, como... Mismo, están a tope, están a reventar. E a veces son as mesmas personas. Sí. O sea, tamén é un detalle. Fan a ruta completa, desayuno, comida, cena. Bueno, a ver, ti tal pouco que contar de primeira man, abres un negocio de copas aquí, contanos, como foi iso? Como te, atreviches a emprender? A ver, eu supoño que a toda persona de Santa Comba algunha vez di, van probar, non? Podemos probar a ter un pub en Santa Comba. A ver, foi moi ben. Agora baixa bastante, non é o que era, é normal. A economía tampouco é a mesma. Sí. E queiras que non, pois de 20 pico que abrimos en COVID, bueno, post-COVID, na zona zombie, vamos a chamar, porque isto foi, creo, totalmente a movida do principio, e ben, quedamos horas 6. Pero bueno, aguantar. De calidad. 6 de calidad. Claro, era o que dicía Nuria, somos menos, pero de calidade. Bueno, según o que me contades, aquí os clientes son fiéis, están todo o día, entón non vai haber problema, non? E como poderíamos facer, pois iso, para fomentar un pouquiño máis, para que volvese a ser o que era antes? Que se vos ocorre? Eu vou barrer para a casa, non? Eu rejeifo ás veces. E cando vim para Santa Comba non era unha tradición, o sea, era unha tradición de Santa Comba antiguamente, pero había moitos anos, ponlle ti agora a un señor de 80 anos daqui que che vai rejeifar unha muller.
O sea, que che regueifa unha muller, sí, pero que sea a mesma regueifa porca que é cun home, para facerlle entender, foi en plan, que dixeron, vamos facer unha regueifa aquí en Santa Comba tal, e eu, total, non vai ver ni Dios, vergonza, ni joa. Cando cheguei ao campo da festa, estou a punto de marchar por detrás do palco, en plan, porque a xente quere plans, quere ocio, quere probar cousas novas, mas non é cousas de vellos, porque ali estaba a xuventude tamén. E feito, eu creo que moita xente non o fai por vergonza ou polo que falamos antes, polo prexuizo de ser cousa de vellos, ser cousas de tal. As foliadas. Para as foliadas ahora están a auge total, que xa tes que escoller a cal ir, que no fin de semana hai 3 ou 4, arruadas en Santa Comba é flipante o nivel cultural que hai. Algo que falabas, rollo, que había xente nova, volvemos un poquinho de antes, é que ao final en Santa Comba, onde puñas unha barra, aí hai xente, tampouco non... E se pola pulpeira de lao, eso xa é... Eso é así asegurado. Xa temos a solución, unha barra e unha pulpeira, e música, regueifa ou o que sexa, non? O resto xa dá un pouco igual. Bueno, ademais pareceme moi fermoso porque é recuperar tradicións ou cousas que igual se están a perdendo por falta de interese dos máis mozos que sí que deberíamos fomentar, non? A ver, non creo que se estea perdendo tanto, senón que queremos ser tan correctamente políticos que ti non te va a rir se che digo, que guapa está, non sei que, pero se tes unha mancha aí, que mal che queda eso, a xente justanos a maldá. O sea, daquela creo que debemos deixarnos levar e ter moi claro, a ver, non faltarse ao respeto, pero eu regueifo cun señor que me chama gorda, chámame de todo, e dígolle que non se lle levanta e salimos dali, imos tomar un quinto, e tan amigos, quero dicir, ao final o que queres é que o público marche contento e que te contraten para máis sitios, que non o faz por cartos, está claro, falo por recuperar a tradición, ao final estamos tamén que queremos ser superfeministas, eu a primeira e tal, pero tamén tens que atopar o equilibrio para poder permanecer todo. Si, ao final, ese límite entre o respeto e tamén, pois iso, pasando ben. Si, a ver, se te faltan, di falta o doble, xa está. E despois unha cerveza e todo arreglada en Navarra. E come o pulpo. A vos que iniciativas se vos ocorren para iso, para fomentar o ocio entre os máis novos? Eu penso que volvemos ao tema de falamos de emprender aquí. Eu penso que se a xente vivise algún sábado de Santa Comba non querería ir a Santiago, a Coruña. Eu teño salido en Santa Comba, eso, época post-Covid, e pasaba moitísimo mellor que nas cidades, pero moitísimo mellor, era exagerado. E agora, eso, pérdese porque dinche, vamos o viernes, tomamos algo en Santiago. Por que temos que ir a Santiago? Non vos vale con ir a Stolevels, tomar algo tal? É un momento máis tranquilo, non teño que ir o coche, non teño... A ver, é distinto. Entonces é iso, creo que vivilo, que a xente de aquí nos coincidemos do que temos aquí. Pero tamén creo que vai un pouco por xeracións, porque miña irmán ten 17 anos e noto que a súa vida era como a miña, de salir tomar algo unha tarde e tal, e os sábados por noite sí que ten ganas de festa por aquí e tal. Ora vai pasar ao tema da universidade e vai marchar a outros lugares e vai dicir, bueno, pues ora vou ir a este aquí, vou probar aquí, vou probar alá e vou tal. E despois pasa, cando acabas a universidade te podes a traballar que queres volver para casa, queres tirar o fin de semana na casa e estar cos teus de sempre, e, bueno, vexo así, vai. Eu, por suerte, levo desde os 19, aquí só marchei un ano e medio, entonces estou ben. E xa sempre foi o ocio de Santa Comba. Bueno, vos vividelo igual? Sí, eu estou moi de acordo co que di Fran, Ademais, hai esas diferenzas, non? Entre o ocio do rural co das cidades. Que vantaxes pensades que ten o ocio do rural? Todo queda na casa. Fora de que todo queda na casa, ti no momento no que vas, por exemplo, xa solo a Santiago ou a Coruña, aí pagas entrada. Sí ou sí. Aquí no, aquí entras e queres... Non sei como supervivimos a maioría das veces, no, pero si bebes, bebes, si non bebes, non bebes, dá igual. E despois, non sei, o mellor que falaba Fran, non ter que coller o coche, que hecho todo máis a man. Por aquí, que vantaxes atopades? O mismo, o sea, eso. Además que nos conocemos todos, o sea, eso a min é o que me gusta. A min ver xente de 27, 28, 29 anos que son máis maiores que a min, sinto moito dicilo, pero son máis maiores que a min, vexos de festa tal, outra vez tal, somos todos amigos, que, a ver, sempre hai grupos e tal. Tamén veros de 40 que pasan as generacións desde os 15, pero... Sí, bueno, pero... Pero é un pouco que dicía, ao mellor, coincides con xente no instituto de moitos máis anos ou moitos menos, que despois volves a ver na movida como a quen.
Acórdame cando empezabas, con mochila. Creo que o mellor exemplo está aquí. Eu, por exemplo, nunca tomei nada con vos e probablemente ahora nos vexamos un sábado pola noite con un par de copas e tomamos outras. Pero seguro que eu vos servín a todos. Fijo, eso fijo. Eso fijo, pero... E non hai esa diferencia de idades, non? Que igual vas á cidade e sí que están os grupillos das súas idades, e aquí... Xa máis de que grupos están os locales. Sabes a que local non podes ir porque... Bueno, non podes ir, podes, pero... Tes unha idade media que non che gusta, que é ou máis maior ou máis... Eu salín a Carballo non hai moita, sentime unha abuela. Marchei con a depresión, casi lle pido as pastillas ao México. E vas a Santiago e entras en dúas discotecas sin testival. E o con 24, imagínate. Pois nada, ti recalca, que eres máis novo que non, sabes? Non o dixeches xa. E deixou claro, por si acaso. Pero iso, aquí esa diferencia non a notamos, non? Non. Un ano arriba, un ano abaixo. Non notamos porque creo que xa casi sempre tiñas como o grupo da clase, o grupo do mellor do pueblo ou así, e ao final xuntabas e aquí había xente de 18 e xente de 30 e pico, e salíamos todos. O grupo da aldea e a rivalidade. A minha rivalidade é esa da aldea, que me encanta. Sabes, así, meter esa cizaña que unha... Eso, aquí é moi bonito. O sea, visto desde fora, é moi bonito. Creo que estás recalcando moito que eres de Carballo. No, pues teño que decir na miña defensa, pero hai, o sea, son de Carballo e vou ser de Carballo toda a vida, pero hai 2 anos que estou traballando, 2, 3, casi, que estou traballando aquí e ven un neno ao colegio aquí e eu dicía, bueno, cando poida largo para Carballo de volta que non me ven máis en Santa Comba e ora dixo, a ver se vendo unha casa que me tal, que eu non marcho de Santa Comba na vida. Pois é moi bonito tamén, É que ves moito a diferencia, porque a hora de criar o teu fillo non é o mismo ambiente que podes ter en Santa Comba, que haberá de todo, que o ambiente que podes ter en Coristanco, en Carballo, a ver, non vimos deixar a Carballo tampouco. En Coruña. En Coruña, sí. Non é o mesmo ambiente aquí, por exemplo, non checas a tempo polo neno á escola, non pasa nada que dá como la veciña, que problema hai? Ou non o vas deixar, pero nunha ciudad é máis complicado. O mesmo nas festas aquí de noite, nas festas dunha aldea, a min a primeira vez que vin costoume que se riron todos de min. Porque claro, os nenos están sueltos, solos, e eu en plan, cariño, non botas de menos a mamá? Ven pa aquí, cariño. E miraba con plan, non ves que están aí os nenos? Pero claro, era o que dicían, eles había nenos de 4 anos e había de nenos de 10, e os máis grandes miran polos máis pequenos e se acabou. Pero eu non estaba acostumbrada a eso. Ni me acostumbrarei na vida, non, pero bueno, cuidanse un dos outros. Pois a verdade, sabedes que vos digo, que me estades metendo a ganas de vir aquí probar unha noite en Santa Comba ou de día. Bueno, xa me dixestes que aquí hai ambiente seguido, non? Pois o que imos facer é, nós imos seguir aquí a carón da lareira, como facían os nosos avós a contos, e nada, despedímonos ata a vindeira semana. Mil grazas, de verdade, rapaces, e iso, ata a vindeira semana. Bicos.